Neste domingo, Día da Nai, en Ribadumia mandará o ciclismo. O municipio acolle a sexta edición da XCO Quibiatlántico organizada polo Club Ciclista Ribadumia. Cada ano tratamos de o circuito que se caracteriza por ter un pouquiño de todo, non? O XCO pois trátase de ser un pouquiño técnico, pois cada ano facendo cousiñas novas, cada ano tratando de sumar un pouquiño máis para facelo un pouquiño máis divertido. O percorrido incluirá unha espectacular chegada ás instalacións de Quibiatlántico. Quibiatlántico sigue comprometido con un estilo de vida saudable e imos seguir apoiando todo este tipo de iniciativas. E se ademais esas iniciativas son pois no noso entorno, na parte máis local, pois imos estar sempre aí. Este ano a proba é puntuable pro Campeonato de Galicia. A previsión é reunir este domingo uns 250 ciclistas con gran protagonismo para a rapazada. A proba conta co apoio do Concello. O alcalde destaca o traballo feito polo clube local na dinamización do deporte no municipio. Están traballando a Río, que se naceu, estamos dicindo que unha entidade que naceu, partimos de cero, e hoxe é unha entidade pois referencia, pois eu creo que no ciclismo pois a nivel de Galicia, non? Sobre todo traballando sempre dende a base. Esta XCO conta tamén co apoio da Xunta e da Deputación de Pontevedra. Hai que felicitar ao Club Ciclista de Ribadumia e ao Concello de Ribadumia pois por ter organizado esta proba de BTT que aquí se vai a poder ver desde infantil hasta máster, toda unha serie de categorías nas que, o deporte base vai a estar moi presente, que é un dos obxectivos fundamentales da Xunta de Galicia. O que se trata é da colaboración institucional. Estamos aquí co delegado, con Agustín, Xunta, Diputación, Concellos, Federación, o sea que as sinerxias son importantes e todas as administracións temos que remar na mesma dirección, sobre todo cando falamos de deporte. Dende a Federación Galega felicitan ao Club Ciclista Ribadumia polo seu traballo nunha fin de semana ademais de moita actividade sobre rodas. Este vernes empezamos en Porriño con unha proba de ciclismo de escolas con máis de 250 participantes, o sábado estamos en Vigo nun mini BTT e o domingo temos a Volta Ciclista a España, temos en Moaña tamén o Campeonato de Galicia de Galicia de Enduro en Moaña, nos Montes de Moaña, e esta proba aquí de modalidade olímpica. Isto é gracias ao traballo dos clubes, os organizadores. O prazo de inscripción para participar nesta proba en Ribadumia rematará este mércores.